Ola a todos e a todas e benvidos a este episodio tan especial porque hoxe estamos celebrando aquí pois un hito no deporte xalleiro. O Xallas femenino ascende a Primeira Galicia. E como non, pois estamos aquí no Fontenla, na casa, aínda temos ese aire a victoria no ambiente e teño comigo outras persoas que nos van a acercar un pouquiño máis a esa victoria, como foi ese proceso, como viviron desde dentro e como foi todo o traballo que hai detrás para chegar a él. Normalmente temos por aquí a Iván Solís, que é quen sole levar o fío nestas historias, pero hoxe tocou, non puido estar aquí por temas laborales e tocou que viñera eu, Melanie Lois, que tamén xogo na casa, así que nada, vamos alá. Moi ben, pois imos dar presentación á primeira persona que temos aquí hoxe, que creo que é bastante coñecido. El é Sergio Prego Cancela, enda que con ese nombre igual non vos sona, pero se digo Doro estou segura de que sí. 47 anos, unha vida adicada ao clube, ao Xallas. 10 anos seguidos como xogador, 4 combinando xogador e adestrador de base. E agora xa leva 2 anos sendo xogador, adestrador e presidente ao mesmo tempo. O seu traballo non para, está ao fronte dun club que este ano colletou títulos en alevins, en benxamíns e no equipo feminino, que por eso estamos aquí hoxe, e cunha base sólida, un crecimento totalmente constante. Comprometido, polifacético e, como din moitos por aquí, pois o eterno capitán. Incluso ídolo de moitos rapaces e rapazas, polo que teño oído. Así que damos unha benvida aquí a Doro. Moi boas, Doro. Moi boas, gracias por esa presentación. Sí, non sei se dixen algunha mentira, se hai algo Alguna. ou quedeime corta, seguro que me quedei corta, Alguna verdad? mentira dixeches, pero Sí, bueno, non pasa nada, vamos a ver, queda todo aquí na casa, non? Entonces, mira, vendo todas estas funcións que faz, que sei presidente, que sei adestrador e todos estes anos dedicados ao club, cal foi a función que máis disfrutas ou a tarea que máis te gustou desempeñar? Sin duda de xogador, non? Sempre foi o fútbol, foi a miña pasión desde neno e desde logo non cambio outra cosa que non sea xogar ao fútbol. Crees que eso que vivías no campo foi o que che levou quizás a despois dedicarte tamén desde fora a que outros poderan vivir eso mismo que ti vivías cando estabas aquí no césped? Sí, seguramente, pero bueno, xa che digo, non, agora xa son un vello, intento seguir igual xogando e practicando o deporte que me gusta e intentando axudar no que podo, sempre fixen o que puden polo club, intento axudalo no que podo ou ainda máis. Agora este ano pois tocou dar un saltiño que seguramente non era o meu paso adiante a dar, pero como non había xente que quixera dalo, pois sí que optamos porque eu collera o mando, pero bueno, te digo, non era a miña intención nin a miña idea, pero ao final pois houve que tomala e agora mesmo traballo e orgulloso de facelo. Vese que tan mal non o fixeches e vemos que traballas en todos os ámbitos, incluso na cantina, que a veces veste tamén traballando na cantina, así que ten moito mérito. Entonces, eu creo que con esta, toda a trayectoria que tes aquí no Xallas, como describirías ti o sentimento que tes por este club? Home, eu xa sempre fun de xogar en todos os equipos que houve aquí en Santa Comba, non? Agora, nesta última parte da miña vida futbolística, pois tocou o meu Xallas. Estou vivindo de maneira especial porque tamén xa teño 2 fillos, tamén xa xogan aquí no club e queres que non, pois eles son os que me fan estar pois aínda máis pegado ao club nese aspecto. Supoño que desta forma vívelo tamén non só, vívelo como xogador, como presidente, pero aparte tendo 2 fillos que tamén están involucrados neste mundo, e tes que viver como con máis intensidade, supoño. Sí, claro, con máis intensidade, sobre todo pois para leválos ao xogar, para desplazamientos, entrenamientos, todo, non? Ao final todo é moitísimo máis traballo, máis horas no campo e menos horas na casa. O sea que é complicado. Supoño que o máis difícil moitas veces é darlles ese apoio cando ven a derrota, porque claro, cando é a victoria supoño que é moi fácil, pero cando son tan pequenos, claro, neses momentos é difícil que dicirlles, non? Sí, claro, é importante ir aprendendo e sobre todo pois aprender sobre todo das derrotas, non? Cando ganan todo é moi bonito e a todo o mundo nos gusta ganar, pero por desgracia no fútbol só pode ganar un e moitas veces pois hai que saber tamén lidiar con eso. É algo que se aprende no fútbol, en calquera deporte, aprender a perder é fundamental e de feito creo que é algo moi importante para o aprendizaje. Se non perdes nunca, creo que te estás perdendo unha parte moi importante do que che dá tamén o deporte. Sí, sobre todo pois a hora de frustrarte e non querer seguir ou non querer seguir xogando, é moi importante, non? Saber as etapas do fútbol están xa desde pequeniño e hai que ir pouco a pouco sabendo que cando che toca perder tens que asumilo e punto, non hai volta atrás. Efectivamente, vese que falas desde a experiencia totalmente. Se me permites, vamos dar paso a segunda persona que temos hoxe aquí para conocer un pouco máis de cerca como vivichedes esta temporada. Ele é Eloi García Feteira, 30 anos e 5 tempadas consecutivas nos Xallas.
Éxitos non lle faltan. Gañou a Liga coa Infantil A na temporada 21-22, na seguinte axudou a crear o equipo feminino e nos últimos 2 anos fixo historia. Primeiro coa Copa da Costa e Liga Xuvenil co feminino. Este ano, pois, co ascenso a Primeira Galicia e o título de Liga co equipo senior feminino. Hai quen di, de feito, que é pois, a man de Deus dos Sallas, non me lo perdades, porque todo o equipo que toca pois remata campeón. Entonces, Eloi, non sei se me quedei corta con esta presentación, se engadirías algo. Creo que me ensalzaches moito. Eu é o que me din por pinganillo, non me estou inventando nada. Sí, a verdade que, bueno, tuve tamén boas xeracións, con todos os equipos que adestrei, tanto aquel infantil como o juvenil eran boas xeracións. Creo que o objetivo desde o primeiro era gañar. A rapaza sí que é un proceso diferente, creámoslo desde cero, tardamos pois estes 4 aniños, pero cada ano casi conseguimos logros, non? Temos 2 ascensos e 2 títulos. Creo que o crecemento do fútbol femenino, sobre todo aquí en Santa Comba, que é moi importante e que medrou moitísimo. Si crees que é un deporte que veu para quedarse aquí nos Sallas? O fútbol femenino, me refiero. Eu considero que sí, que ten que ser así e que ten que medrar, non? Temos que impulsar rapazas daqui do pobo e da contorna a que se animen a practicar o deporte, porque eu sei que o practican, eu vou ao parque aquí en Santa Comba, vexo nenas xogando, igual non se animan polo tema de xogar nun mixto, non? Mezclado co rapaces, porque lle dá vergonza, non sei, por calquera cousa nesas idades, pois é complicado. Igual se houbera equipos de femeninos, pois sí que se podería conseguir captar máis rapazas. O problema que considero que hai aquí en Santa Comba é que está sesgado, non? Que as rapazas van para o balonmano e que os nenos veñen para o fútbol, cousa que noutros povos non pasan, e hai moitas máis rapazas mezcladas cos rapaces xogando en isto. Bueno, creo que despois de ver esta victoria que houve este ano, é un aliciente para que se vayan animando cada vez máis rapaces. Sí, eu espero que sexa así, non? Que se animen a practicalo. Ao final, estas nenas están colleitando éxitos, como é a Copa, agora estamos co ascenso e a Liga. Creo que somos o único equipo da Costa que conseguiu eso. Bueno, está o Bergantiños, pero o Bergantiños non o considero da Costa, polo cal nós somos o primeiro, e creo que temos que ser un espello para esas rapazas para poder captalas e animalas a que... Totalmente. Non, ten moito mérito en todos os sentidos, é o que diste que ao final, se non tes a oportunidade, pois tampouco hai xente que a mellor é un diamante en bruto que temos por aí que se están perdendo e que a mellor non tiñan a oportunidade de incorporarse a un equipo. É que neste caso, por exemplo, Doro, que levas tantos anos volcado nos Sallas, ti que imaginábaste que o Sallas iba a acabar tendo o equipo feminino? No, a ver, ao principio, como dixo ele, non era difícil porque, sobre todo a hora de buscar xogadoras, date conta que as que temos ahora mismo son rapaciñas moi novas. Apenas son, casi me atrevo a dicir que poucas son senior. Sí, a media de 17 anos. Claro, entonces é unha media que conseguir todo eso con 17, 18 anos, todo conseguiron hasta ahora, iso é impensable, non? Claro, non ten moito mérito. Santa Comba, como di el, que non había fútbol femenino. É certo que as ves xogando por aí, pero a hora de dar o paso a xogar pois nun equipo federado, pois é máis difícil. Home, requiere outro sacrificio, outra entrega, claro. Todos estes anos, o esforzo e o sacrificio que fixeron, pois tuvo a súa recompensa e aí están. Tedes que ver o lado bo que é que se tedes unha media de edad tan baixa que teñen moitos anos por dar o callo nos Sallas e seguir cosechando éxitos. Si damos conseguido que o equipo non se rompa, que se manteña unido, creo que ao final son moi novas, que o teito ainda non chegaron a él e que teñen anos por diante para seguir mellorando e traendo moitos éxitos para o club. A ver, está ben porque neste caso teñen a sorte tamén de contar con vos, que se tedes a vosa experiencia, a vosa trayectoria. Claro, medrar e evolucionar neste deporte, estando con tan boa acollida, con ese apoio, con experiencia, eu penso que é unha sorte tamén para elas. Bueno, se me permitides, vamos dar paso á terceira integrante da nosa conversa de hoxe, que vexo que ten moitas ganas de falar. Pois contovos, con só 17 anos, María Rial García leva xa unha década no club, que xa é media vida, máis de media vida, formouse desde abaixo, pasando por todas as categorías. Gañou Liga Alevín, Liga Infantil, despois Copa da Costa Feminina, e agora a Liga e o ascenso á Primeira Galicia, xa co equipo senior. Pero se algo destaca en María non é só o que fai no campo, senón o que é fora. Ela é unha persona comprometida, educada, centrada, unha boa compañeira, unha auténtica fenómena, ten moita sorte os Sallas de contar con alguén así. É a capitá deste equipo que xa fixo historia, referente no vestiario e exemplo, como falábamos, para moitas nenas que soñan con xogar a fútbol e agora poden ver unha representación, neste caso en María.
Eloi, crees que me quedei corta na presentación de María? No, dixéchelo todo. O sea, María é unha pasada. Creo que desde que comecei a adestrala, o primeiro ano que comecei a adestrador, estaba no equipo mixto, era a única rapaza que tiña, e foi unha das miñas sementes na miña cabeciña para decir hai que crear un femenino para que esta rapaza poida ter salida o día de mañá. Claro. Creo que María, pues, creo que ten todos os valores de persona, de fútbol, se lle permite o tempo e as lesións, pois espero que teña unha carreira longa como a Doro e que sea a eterna capitán femenina daqui dos Sallas. Ojalá. Sí. Estaría ben. Bueno, noraboa María, porque eso, todo o que escoito de ti é vos, así, de dentro do campo, de fora, no vestiario. E como ves ese obxectivo de ser a eterna pues, capitana de Sallas? Como a eterna capitana, así como se lle chama, obviamente a min gustaríame selo, e como penso que a Doro tamén lle gusta moito que lle chamen eterno capitán porque do seu equipo, do seu pobo, penso que se sinte moi orgulloso e igual que se a min nun futuro me chamarían eterna capitana, pois tamén me sentiría moi orgullosa, a verdade. Bueno, de momento, os primeiros paseños hacia aí xa os vas dando, porque te digo que está sendo un icono ahora mismo, entonces, bueno, esperamos que vaya por aí. Sorpréndeme moito porque levas toda a vida aquí, ao final é que medraches nos Sallas, é dicir, antes pasabas por debaixo da barandilla, agora, sabes, podes pasar por riba, sabes? Entonces, gustaríame saber pois como viviches a evolución desde que empezaches a como te iniciaches pois aquí a xogar ao fútbol nos Sallas. Entendo que era mixto nos teus inicios. Sí. Bueno, como foches vivindo este proceso hasta chegar agora ao senior feminino e ademais a ganar pois ese ascenso a primeira. Pois eu, antes de xogar, empecé en Alevíns, pero xa xogara antes no Biberóns en Santa Comba. Sí, tamén xogaba mixto, eu aínda non era biberón, era máis pequena que biberón, pero metíanme aí porque xogaba con meu irmán, entonces eu quería xogar E tiñas ganas. Sí, sempre tiven ganas, sempre me gustou moitísimo. Pero despois tiven un parón e volvín en Alevíns. Tamén era mixto, porque en Alevíns tes que xogar mixto. Pois gustábame moitísimo, menos mal que me animei porque tiña ese medo de xogar tamén cos chavales un pouco, pero como sempre me trataron moi ben e como que me colleron moi ben, pois Eras despois unha perdín máis o do medo. equipo, vamos, ao final creo que hai o tratábanme como unha xénero. máis do equipo. Despois de Alevíns pasei a infantiles, colliume xa a Eloi, bueno, infantiles xa ganamos a liga. Foi unha experiencia bastante forte para min porque o meu primeiro título e a maioría, o sea, o primeiro título da maioría que estaban en infantiles. Pois como éramos un grupo moi unido, pois pasámolo moi ben. É que non erades un grupo, erades un equipo, claro. Sí, entonces, éramos un equipo, cando unha vives familia. así Para min máis esa temporada emocionante. tamén quedou na historia. Despois xa pasamos, bueno, eu pasei a cadetes e aí formouse o femenino. O primeiro ano do femenino eu estaba super ilusionada porque era a primeira vez que se Algo formaba novo. un femenino, sí. E como eu tamén antes en juveniles non se podía xogar, pois mixtos, refírome, pois gustoume que se buscase unha solución a Para que min te puderas tamén continuar a sí, túa carreira co a ben que min ibas. e a todas as rapaciñas que viñan de máis pequenas. Bueno, dese primeiro ano axudei moito no equipo, considero. Despois tamén o segundo, o terceiro e agora estamos no cuarto, que o ano pasado ganamos a Copa da Costa, que xa foi un logro bastante grande, e este ano xa ganamos a Liga. Teño que añadir en todo o que dixen antes, comprometida e tal, e humilde, porque estou vendo que moi humilde. Entonces, iso tamén é un rasgo bastante de alguén, pois, ben. Falas de un montón de títulos, porque é dicir, é impresionante pois, coa edad que tes todo o que levas collitado, pero é que 3 deles pois xunto con Eloi. Entendo que vos entendedes ben, non? Que funciona. Sí, para min, bueno, agora teño unha filla, pero antes de ter unha filla, a miña filla era María, non? Pasaba moitas horas no campo, bueno, con ela, ao final levo 6 anos adestrando, tamén fora do campo, teño boa relación con ela, cos familiares, cos pais, porque ao final somos un club de pobo que creo que salimos a máis do campo, non? Cos adestradores, pois temos o vínculo cos rapaces, temos o vínculo cas familias, cousa que nas cidades igual non se crea tanto vínculo, tanta unión ao equipo. E creo que aquí, pois eso, que somos máis... Así familia. Sí, máis cercanos. Sí, o ambiente é máis cercano. Sí. Creo que é unha fortaleza moi grande do club é esa.
Eu creo que tamén lles axuda aos deportistas pois, a sentirse máis cómodos, tanto nos bons momentos como nos malos, de poder, bueno, sentir esa cercanía por parte do entrenador, presidente, e demais, eso transmite. Eu creo que se percibe desde as gradas perfectamente cando estades no Sí, campo eu tamén. creo que tamén os rapaces e as rapazas, eles diráncho mellor ou dor, que cando marchan do clube, como un clube cercano como os Sallas, que acaban probando noutros equipos e ao final sempre acaban volvendo polo trato recibido, non? Sí que é normal que vayan probar, porque claro, Por suposto. se che dan ofertas de outro nivel, tens que ir probar, pero sempre acaban volvendo polo tema de, bueno, pois igual ali non me foi ben, e aquí nos Sallas pois o ambiente é bo, e creo que eso lles axuda tamén moi. Sí, a amistad, os anos que levaban Mm. xogando juntos, pero ao Sí, final todo che implica outra vez volver ao mismo. Mm. E podes marchar, como fixemos todos, porque ao sí, a final probar. a lei do fútbol é buscas tamén a vida por aí un poquinho por fora, non? E A ao ver, final, tamén aprendes desa experiencia, sí, aprendes a valorar isto que estades dicindo vos, que non hai en todos lados. sí, está claro, todo que sea, pois, sobre todo a amistade e o compañerismo que ten aquí os nenos, pois, ao final, vai estar varios anos xuntos, é unha das fortalezas grandes que ten o club ahora mismo. É que o deporte ten moitas cousas bonitas, pero justo isto que mencionades, para min sería das cousas máis valiosas que che aporta, e sobre todo en edades onde te estás desarrollando, creo que conocer eses sentimientos, os valores que te dá por estar nun equipo de verdad, e así o sintes, eu penso que é espectacular. Pero ahora vou meter un pouco o dedo así na llaga, vouche preguntar, María, se tes algunha queixa oficial de Eloi, xa que levas bastante tempo aguantando, entre comillas, se crees que é moi exigente ou se tes algún consello de mellora, vamos dicir así que queda máis bonito. Algún consello. É unha pregunta difícil, porque sinceramente, totalmente sincera, non teño nada malo que decir. Porque aínda que parezca que sea exigente ou que nos berra moito, fainos falta. Eu considero despois desa de que nos berrase ou algo así, sempre imos aprender algo. Se nos berra é por algo. Se é exigente, os entrenamientos, por exemplo, a exigencia dos entrenos, sempre se vai dar unha mellora. Rendides máis. Claro. É dicir, Se fai cadra falta esa nun presión, momento nos ese... decimos, jope, Eloi, pasaste este Claro. pero nun futuro sempre vai ser unha mellora. Entonces, non teño nada malo que Ben, decir. agora entendo porque tuvamos que aplazar o podcast que ele estaba afónico. Era de berrar. No, a verdade que a voz trátame ben, porque berro trátame bastante Sí. ben. Sí. Pois nada, ahora a recanteiro, xa estás entre nachos aí. E agora vou facer a inversa. Eloi, deronche moita guerra estas rapazas, foi un reto arrancar aquí o femenino. Reto en sí, as rapazas non, o sea, o grupo é moi bo, son un grupo de nenas, sí que hai 4 ou 5 algo con a edad máis madura e tal, que son as rapazas que aguantan un pouco destas nenas, non? Creo que o grupo que se leva moi ben, que son unha familia, que teñen moita implicación tanto do campo como fora, que, bueno, que fan cenas, que tal. O que máis costou foi arrancar o equipo porque cando iniciamos o verán pasado creo que había 11 fichas, si mal non recordo cando se falou do femenino, porque claro, houve desbandada despois da Copa da Costa e tiñamos que reconstruir o equipo. A Claro. reconstrucción pois parece que saliu moi ben, non? Nada, espero que disfrutaran do camiño, non só do día que ganaron a Liga, porque ao final a Liga é todos os partidos e creo que o importante é que disfrutaran da temporada, que o camiño foi longo e foi bo. Bueno, e foi productivo, porque senón Sí. non estaríamos aquí falando, Sí. falando desto. Volvendo a María, mira, que me chivaron por aí algo dunha frase que somos un equipo. Eu non é dicir, entendo o significado da oración, por suposto, pero non o que hai detrás. Entón non sei se nos podes desvelar o secreto desta frase. Bueno, pois con permiso de Toñín, esa frase é de Toñín. Toñín fai unha función, considero que fai unha función moi importante no noso equipo, porque aínda que sea o delegado, perdón, non me salía. Aínda que sea o delegado, forma parte do equipo. Un día así suelto preparou unha charla para motivarnos nun momento bastante importante nunha liga, o sea, bastante importante na liga, e nós todas emocionadas que estaba pasando, e Toñín pois enseñounos o significado da frase de somos un equipo, que por moito literalmente significa somos un equipo, pero nós consideramos esa frase en momentos que necesitades que un pequeno vimos impulso, a mellor, abaixo. reafirmarvos un Claro. pouquiño como equipo. Cando vamos. estamos abaixo ou perdendo un partido ou algo así, sempre rematamos como ca frase somos un equipo. De feito, Toñín sempre nos dixo que cando digamos esa frase a digamos motivadas, xocándonos así a man, motívanos, sí.
Non sei se sabías que Toñín xa tatuou a frase, sabes? Encima da Deberías. cadera, con a letra máis... Non, encántame porque ahora xa é un icono que é como unha frase de Aristóteles, pois esta é a frase de Toñín, somos un equipo. Vexo que funcionou e supoño que seguiredes mantendo... Sí, Bueno, agora quedou na historia esa xa queda, é parte do equipo xa. Sí. Do femenino. E sacando así un pouco de curiosidades ou trapos sucios, entre comillas, Eloi teño unha pregunta que non nadie logra entender. Entonces a ver se os arrojamos un pouco de luz en este misterio. Va, suelta aí, suelta. Que é, por que nunca sales nas fotos do Maestres? Non sei se é por medo escénico, se que es tan humilde que dices, no, eu, sabes, non debo salir en esta ocasión, ou que, contanos, porque é todo un misterio. Eu tiro máis pola segunda, non por humildade, pero creo que as protagonistas son elas. Eu que me teño que manter un pouquiño ao marxen, non? Ese momento de vitoria, de celebración, creo que o merecen elas. Eu, cando acaba o partido, xa case hai que pensar no seguinte, non? Empezar a preparar o seguinte. Eso, as protagonistas teñen que ser elas, e o líder, pois, tense que apartar un pouquiño, e cando chega o momento de celebrar algo, pois aí sí que se me meto. Pero creo que hai que ser precavidos e manter as distancias con eso. Ou eso vai ca miña personalidade, va. A ver, é unha idea eso, moi humilde, devo dicir tamén, pero non sei se María, por exemplo, opinas o mismo ou vos gustaría que realmente ele estuvera aí formando parte desa... A ver, xa que levamos toda esta temporada sin Eloi nas fotos de máis tres, sin Cristia e sin Toñín, sin ningún dos tres, eu a mí gustaría... Eso punto lizo, Sí. Toñín saliu nun, Ai. Toñín saliu nun. De feito, saliu por atrás, non estaba invitado na foto. O día do seu cumpleaños convidáchelo a foto. Bueno, pero Bueno. non conta eso. Eso non conta, vale. Eu a min gustaríame seguir así, porque nós somos un equipo que a primeira cosa que facemos necesitamos seguir facendo así toda a temporada. Somos, non sei como... Sí, Ajá. Sí, sí, eso. sí, correcto. Somos Así moi que- supersticiosas. Por exemplo, nunca fixamos a foto Antes de dos inicio partidos. do partido. Nunca fixemos. De feito, viñan os fotógrafos, foto, e nós, non, por favor, non. Pois estás me dando mala espiña porque fixamos unha foto antes de empezar o podcast, sobre isto xa vai Pero- abocado ao fracaso. Vale, mal. Pero non dependemos de ganar unha liga ni nada, así que non pasa nada. Así falando de supersticións, no teu caso, Doro, tu veches algunha superstición ao largo da tua carreira deportiva ou algo que fixeras sempre antes dun partido ou que non fixeras? Non sei, lavei os dentes ca man esquerda. Non sei, cousas así Sí, que... Tento entrar co pé dereito no campo, porque Bueno. dicía a miña abuela que sempre hai que intentar facer as cousas ca man dereita. Pues, bueno, intentaba facer sempre así, pero sí que ás veces son supersticioso, agora non porque agora temos bons campos, pero cando xogábamos en campos de terra ou de erva, facía un bo partido, pois igual non lavaba as botas partido, cousas así. Pero, bueno, A excusa é a supoño que superstición e a realidade é, bueno, Sí, sí, a todo pregisa mundo- de lavalas, todo non? o mundo, no, sí, pode ser, pero todo o mundo ten as súas supersticións cando é tiña algún compañeiro que vestía a media 6 ou 7 veces no mesmo Ostras. pé. E mirabas pa ele e a veces daba rabia, non? Mirar, que 6 ou 7 veces é moito. Pero bueno, hai xente así, eu tamén tiña algunha, pero se te digo, das Esa é a máis que normales. máis, bueno, sí, dentro do... no teu caso, Eloi, non sei se... Superstición. Esta temporada, a verdade que empecé co tema da gorra. Puxen fun a todos os partidos con gorra, salvo un. Ese partido perdí. Foron as últimas. Foi a gorra. Sí. Sabemos Nos que foi ganamos a liga, perdemos contra as últimas, ese día fun sin gorra. María, Desde botarías aquel en día, cara, bueno, non? Botarías en cara como vai sin gorra, porque Eu con rapaces fago igual, ves? Eu desde aquel día, E non salo nas fotos con eles, pero sin embargo, pues, cando vou con eles, pues, levo a gorra sempre. De feito, moitas veces intentan sacarme, tíranme, pero sí que é certo, pues, cando tes así e che salve a unha cousa, pues sigues intentando a ver se é iso a ver que che se dá foi suerte. por isto, entón vamos Sí, a seguir probando. Collín a manía ca gorra. Ahora é que teño. E no teu caso, María, non sei se hai algo, Marcio, o tema este da foto de... Como? A Marcio que me contaba desde a foto de que ele non salira, Ah, además, sí. que ao final é a tradición xa, entre comillas. Eu como, bueno, sempre entro co pé dereito, de feito, cando hubo un día que non me cadrou de entrar co pé dereito, é como que se me olvidou e perdemos o partido. E desde esa xa, vou entrar sempre co pé dereito. Isto é o que vos iba a decir, Claro, ao final non entrei co é- pé dereito, Claro. claro. Salen as cousas. Sí, Como se chaman este? O efecto Pigmalión. Algo así, Sí, que ao final é un O cerebro- sesgo, sí, claro, sí, sí, que é o mental. cerebro lévache ali. Sí, entonces bueno, ao final Non é... che sale un regate ou non che Sí. salen as xogadas e dis tipo, Xa vas rayado ao partido. Eso estás en ese. Bueno, vendo que falamos que sodes unha familia, que tedes ese vínculo, eso de tantos anos juntos e demais, eu quero faceros unha pregunta, neste caso vai para María e Eloi. Esta é a pregunta del millón, vale?
Por que lle chaman Doro? Eu teño escoitado que é por seu pai. Si mal non me engano. E non Pero digas nada hasta que respondan os dous, vale? As súas teorías. eu é o de que cuarto teño, milenio. escoitado, pero non estou seguro. Por seu pai, por qué? Perdón, razón a tu respuesta. Seu pai tamén me dixeron que era moi bo futbolista, incluso me dixeron que era mellor que el. Eu vino el, así que o seu pai tiña que ser a hostia. Igual vai nos Falando genes e os teus fillos saben... Pero non sei, é a información que teño. María, ti que A min, crees? sinceramente, a min nadie nunca me contou como unha historia de Doro. O sea, si sei toda a súa historia, pero do nombre de Doro, sinceramente non sei de onde ven, porque eu a primeira vez que conocín a Doro fui Doro. Sí, O eu sea- hasta hoxe non sabía que se chamaba Sergio, sabes? Claro, desde Quedei cuadrada, sabes? sí, Hostia, pero cara. eu sempre soupen que se chamaba Sergio, pero desde cativa sempre tiven o nombre de Doro, E se e tiveras que aventurarte a dicir un motivo de que... non sei, pero a verdade é que me interesa. Pois nada, vamos a desvelar. Hoxe estamos aquí desvelando Pois, misterios. Sí que é por meu pai. Meu pai chamase Eliodoro. Eliodoro. Como había máis Sergios no equipo, fai moitísimos anos, cando empecé a xogar ao fútbol, pois, como meu pai xogaba ao fútbol, de meu pai, decidiron chamarme Doro por eso. E quedoume xa desde moi pequeniño. E que agora eso, a xente xa che conoce por ese nombre e... e Son vello, ahora xa me chamo Doro. supoño que planteaches de ir ao Non hai xente registro a cambiar e poñer Doro No, no no, DNI, porque- porque... Se lle dis que me chamo Sergio, a xente non me conoce. No, a min dis, me conoces a Sergio tal? Digo, non, a verdade que non teño nin idea de que... Quedoume casi vou ter que cambiar. Sí, é que aparte a cara xa che vai co nome, sabes? Bueno, é unha historia bonita, sobre todo se é algo que ven teu pai. Sí, É verdade que era boa fútbol ou esa parte non... bueno, algo Non lle apuntei. daba mal, non tanto Ahora- como a ti, non? Ahora non lle apunto moito, pero O humildes eran eles e vemos que non, vale? Vemos que non nos pode ver. Ben, sobre todo o traballo e sacrificio. E a constancia, claro. Sería impensable estar xogando a esta idade no fútbol aínda, pero bueno. Sí, porque eso, ti sigues a día de hoxe. Unha parte Sí. pode ser talento, pero eu penso que sin ese sacrificio, o traballo No, que ti estás está dicindo. claro que se non é por traballo e sacrificio, sobre todo iso, a constancia, non? E a paixón que me leva a min ao fútbol, non? Que se che digo, fui sempre o meu deporte e mentres que as forzas e o físico me aguante, pois seguirei xogando. Imaginaste algún día non estar vinculado ao fútbol de alguma maneira? No, Dentro ou fora? no, Non. sinceramente non. Hasta o día que deixes este mundo No, estarás... Seguro. Ese pode ser nos hallas, entendo, vamos. Sí, home, se De pode que ser sea na por aquí. cantina, poñendo os chiquitos. Despois con Sí, con xa che 70. digo, home, acumúlanse as cousas, non? Sempre tens que traballar de moitas cousas, pero bueno, seguramente ou ten que cansarme moito porque todo chega un momento en que necesitas un descanso, non? Pero sí que non me vexo apartado do fútbol porque é unha cousa que me É me parte de gusta. ti. E agora xa che digo, ainda por riba a ter familia, até os nenos Que xogando, tamén pois veñen aí con esa herencia. xa non me deixan en paz. Entonces nada, a seguir Eles- hasta que Creo Eles que hai un que... rumor, perdona que Sí, che, sí, no, claro. creo que se vai retirar cando os pequenos cheguen ao primeiro equipo. Xogar xunto. Creo que foi querer facer algo como a Cristiano Ronaldo. Sí, é certo. O Hai un legado. rumor, eu escoitei eso, Mm, suelto aquí. É certo que o pequenos leva moitos anos, de feito, non sei se este se dan cuenta, pero sempre que xogamos nós el ponse sempre detrás da portería, non? Porque el quere que Sí. marque gol. Verdad. Sí, E teño que celebralo con el. É bonito eso. Entonces ele está sempre chova ou fa el, porque moitas veces está coa sombrilla detrás da portería. Ostras. Pero sí que me motiva, non eso. Entonces o cativo dixo, papá, tens que esperar a que eu chegue a... Ten que ser cadete, claro. No Claro. momento onde lle faltan uns aniños, e bueno, vou intentalo. Bueno, é bonito, sabes? É eso. Sí que é bonito. A tradición e É ese bonito. apoio que tamén seguro eles sinten ese apoio da túa parte, ti, pues, agora Está claro. tamén del, ao Está final, claro. nutrides uns ou outro. E agora xa poñendo eso, que falamos a mellor dese futuro que non existe sin fútbol para ti, en canto ao Sallas femenino, como planteades a próxima tempada? Tedes algún objetivo marcado ou vamos a improvisar porque é todo voso? Estamos yo aquí los que están máis preparados nese ámbito e sí que teñen algunha idea boa. Esa depende un pouquinho de como se movan. Sí, a ver, en primeiro que a continuación do bloque, non? Ten que seguir o bloque. Sí que igual habrá que traer algunha fichaxe, non? Que lle dé un plus ao equipo, o sea, que saltamos unha categoría. Despois o objetivo principal será a permanencia. Si podemos estar moito máis arriba no bloque de arriba que no bloque de abaixo, pois mellor. Pero, bueno,
Entón, xogar sin presión, non? É o que teñen que facer, que ao final estamos en ligas de amateurs, que non ten que existir a presión para elas, a menos para un grupo tan novo, que é o que lle dixen toda a temporada, non? Cando empezábamos os partidos, pois se ganades, vos sodes moi boas, e se perdedes van a botar a culpa a min. Así que non lle van botar a elas. Así que xoguen sin presión, que o disfruten, que ao final que están nunhas etapas moi bonitas, que son moi noviñas, e que disfruten deso, de xogar cas amigas, de xogar no equipo do pobo. Creo que é o que máis importante que se leva. Se algunha chega a algo, pois o día de mañán se acorda de min. Que che siga saludando, non? Claro. Cando pase por ti. E María, no teu caso, tes algunha expectativa esta, bueno, a próxima temporada ou Pois, algo que... O objetivo que, o sea, concordo con Eloi de permanecer na Liga, principalmente. E, bueno, eu o objetivo que teño principalmente, o sea, subjetivamente, perdón, é pasalo ben, é aprender moito, porque ao fin e ao cabo subimos de liga e o nivel sube. Un objetivo que teño eu individualmente é, pois eso, aprender de outros equipos, de outras xogadoras, e aprender máis tácticamente, futbolísticamente, personalmente, de todo. Creo que é un objetivo moi noble e moi inteligente tamén, pois, para non frustrarse. Ao final queda moita carreira deportiva por diante, o que espero que che vai moi ben sempre, pero eso non agobiarse con este salto grande é o que di Eloi, disfrutalo porque bueno, estades nunha etapa bonita, non? Pois bueno, estamos chegando xa cara ao final, entonces antes de acabar vamos facer unha pequena viaxe máis alá do campo de fútbol e dos títulos desto que estamos falando e vamos con unha serie de preguntas un pouco máis persoais que para conocervos un poquinho máis de cerca a Doro, Eloi e María. E nada, son preguntas moi sinxelas normales do vosso día a día, pero para entender que hai máis alá pois, desta fachada de auténticos profesionales do mundo futbolístico, vale? Así que vamos alá. Película ou serie favorita? Respondedo no orden que vos sale, non hai problema. Iba a facer unha broma malísima, se me permitides. A túa era de a las chicas Doro. Vale, sabes. Pa que me chamades? Aún que eu para atrás, sabe, mira. Hostia. Sabedes como me poño, pa que me invitades? Vouche aceptar, veña. Esa, Vouche vale, aceptar. como din. Eu, as sagas de Fast and Furious, de todo o gas, Sí, eu tiro por el. Eu teño moitas. Eu non son son moito así de ver que te series, guste. películas. As de Fast and Furious a min tamén me gustan moitísimo. E, bueno, despois unha película así que creo que conoce todo o mundo é Interstellar. Moi chula, Sí. a verdade. Bo gusto. Vale, unha actividade que vos relaxa completamente, que non sea xogar ao fútbol, bueno, entendo que querer relajar, pois non é o caso. Algo, pois un momento... Na piscina. Piscina. Bueno, tela cerca, é a parte boa. Non aproveito aínda o Todo o teño que che aproveitar, gustaría. pero sí que me trae relajo moito. Saír a correr. Polo monte, perderme así un pouquiño e estar eu solo. Sí, Creo decidir ti que- solo cos teus sí, pensamientos e o teu... Sí. A min a playa. A playa. Sí. Ese. No Compro mar, teu. o mar gustame moitísimo e reláxame tamén Sí. moito. Temos a sorte de non Escoitando telo música lonxe, tamén. entonces podes Sí. disfrutar de esa actividade de vez en cando. Bueno, no teu caso entendo que é o mar e a playa, no voso un lugar que vos sirva para desconectar? Gústame salir a pasear polo monte tamén, cos cans, sobre todo. Sí, é verdade, os cans tamén Sí. son moi importantes. Creo que é moi importante ter ese espacio cada persona de pensar e relajarte a pensar nas túas cousas e Resetear un pouquiño Sí, para resetear. poder dar o mellor Sí, sí. despois cando o volves espacio de cada Sí. persona é moi útil. Si, aí concordo con Dor. Eu tamén. Pois xa sabedes a dar un paseín xuntos, que vexo que... curiosidade, tedes algún talento oculto? Talento. Non ten por que ser unha gran destreza de ir a un programa de televisión, vale? É dicir, algo que digas, pois isto dáseme, curiosamente dáseme ben. Ou sei facer isto, sei, non sei, sei mover as orellas, estou me inventando. Home, iso é un talento dos importantes. Bueno, eu vou dicir unha. Eu sei andar cas mans. Oye, pois ten mérito, Ten moito mérito. ten moito A mérito. miña edad, O seguinte é date cuenta xogar ao que fútbol. A columna xa non gira igual, entendes? Sí. Así que ando un cas mans, pois un Jova, largo pois. treito, sí. Eu non sei que decir. É que como son tan humildes, volvemos ao mismo, Sí. que non se lles ocurre o do talento, bueno. Teño ahora un bebé pequeniño, e os bebés cos pés separan os dedos e son capaces de facer pin. Sí.
Eu co pé dereito son capaz. Outro día a miña muller extrañouxe. Esa é a Non parte sei se é que un che queda talento oculto ou deixa de ser. Sí, o que che queda de mono Sí, quedou no pé exactamente. dereito. E o esquerdo Os pois, é o adultos máis normalmente perdemos aí, pero eu o pé dereito ainda o manteño. Ben, gustoume. No teu caso, María, algo que se che ocurra? Non é nada... María vale en riba das tarimbas, seguro. Tamén é... En noviña, como fixamos todos. Hombre, Pa, proceso obligatorio. Eu non é nada Non do vi outro mundo. nunca. É un falar. Eu non é nada do outro mundo, pero o primeiro que se me ocurre así, que seguramente haxa algo por aí polo medio, pero debuxo bastante ben. Considero que debuxo moi ben. É bonito tamén o de dibujar, cando a Sí. xente dibuja ben, non é o caso meu, entonces valoro moito cando vexo aos demais. A onde sería a viaxe dos vosos soños? Postos a pedir? Non me importan os cartos ahora mesmo, vale? Solo acompañado. Razona a tua resposta. Igual me dis, pois solo gustaría matar e acompañado, pois, non sei. Como teño en mente, antes de morrer, facer unha viaxe a Seychelles coa familia. Estaría moi legal. Pois, xa sabes, marcalo como Hai que objetivo. Hai que forrar. Sí, que ao final. O problema é o tempo, pero sí que me gustaría ir. Pois eu anotavo e non esperaría moito, porque ao final van pasando os anos e estou segura que levas anos seguro con ese objetivo Leo. e un ano tras outro, así que xa sabes. Eu Nueva York. Gustaríame ir visitalo e Tamén, ver. gran ciudad. Sí. Pois eu concordo con Eloi. Pois aí de Sempre sempre. foi. Mira, vou reservando xa os billetes e arrancades para lá, que hai que celebrar. Non hai O ascenso. problema. Non hai problema. Ou Nova York ou Los Ángeles. Porque... Un sitio no que xa estiverades, pero que volveríades sin pensalo, non ten por que ser lonxe. Maldivas. Steven, aquilo é espectacular. Outro mundo. Seguro que fai un pouquinho máis de calor que o que temos nós ahora mesmo, non? Sí. Por lo menos. Roma. Volvería a Jamaica tamén. Estive nun viaxe en Jamaica e gustou. Ves o que tiramos polo calor. Sí. E María? Eu ainda son pequena, ainda non fixen moitos viaxes, os que fixen foron co instituto, e xa está. Bueno, que esas tamén son moi chulos, son por recuerdo. E fui a Roma. Bueno, Sí. tamén. Con calor tamén, supoño que sí, cando sí. foches. Roma é bonito. Sí. Vale, se tuverades que elegir pois un recordo da vosa infancia que vos marcase ou que sea pois o voso favorito, que sí que o exemplo é complicado Sí. de buscar. Eu, como a miña vida sempre estuve ligado ao fútbol, foi o día que me viñeron para fichar para a terceira división. E a edad que tiñas? Xa non tiña unha edad tan común para fichar por este equipo, non? Porque aquí antes, pues, xogabas ao final, xogabas aquí nos pueblos, estaba en Castriz, e duxe unha oportunidade, era un salto moi grande de categorías, porque date cuenta que estaba en segunda regional, e non era o máis lóxico daquilo. Agora sí, porque agora tes máis movida, hai moito máis periodismo, hai moito máis redes, e móvenseche máis. Pero antes que viñeran buscar un rapaz a un pueblo para ir xogar a terceira división era dificilísimo, moi difícil. Ou que ser un E dos momentazo. oportunidade, para min aquilo era como chegar a ser profesional. Tomei no Non, moi en serio. así foi, vamos, ao final Sí, foi tomei en serio. Eloi? Eu diría a primeira vez que xoguei nun equipo federado, que cheguei a competir. Creo que a máis foi no Lobelle, cando existía o Lobelle en Santiago, a futsal, e nunca xogara en ningún equipo. Sí que xogaba cos meus amigos na calle, así. E fixen as probas e que me colleran, para min, fíxome moita ilusión. E tiña 13 anos. É bonito que eses momentos que elegides sean pois, ligados Sí. ao deporte que tanto vos gusta. María? Si ten que ser ligado co fútbol... Non, podes tamén. ser calquera, eles foron por aí, así que me pero... acordo é que pois fui o meu primeiro gol. Tamén fui en Biberóns, pero eu non o conto como gol, o meu primeiro gol fui en Alevíns, pero Fui en propio, non me digas. no. No. Por suerte. Este ano meteu, Este ano meteu Ole. propio. Sí, por desgracia, sí. Había que facer algunha vez é a primeira vez, Esas cousas Foi pasan. un malentendido. Bueno, xa pasou. Non podes olvidar. Bueno, moi bonitos Sí. os tres recordos. E a última xa, pois, que obxecto non pode faltar na vosa vida? Eu teño claro. O móvil. No. Un balón de fútbol. Un balón de fútbol. Sí. Está enxugada, literalmente. No, hombre. Aí poches, Un tú a chispilla. Ahora mismo non sei que decir. Eu Claro, tamén. a ti ocurreseche Eu algo... iba a decir eu, pero adelantouse Mela.
Non pode Compramos, faltar. Teño no coche, teño na casa. Sí. De pequeno dormía cun balón. Miña abuela sempre me berraba. Soñabas cos mi casa, non? Soñaba Imagino en mi casa. Teño algunha marca de mi casa. Bueno, tiña. Sempre que iba a xogar, sempre. Eso xa é tiña de por unha marca. vida, claro, eso xa. Eu, como meus pais non me deixaban ter o balón na habitación por si acaso me pasaba rompendo algo, sempre os collía de peluche. Claro, Sí, blanditos, eso va. así. Sí. Pois iso Sempre. é normal nunha casa onde se xogas ao fútbol, pero algo co balón xa ten que ser Obligatorio, sí, sí. E Sí, marcas é nas verdad. paredes. Sí, sí, sí. Alguna ventana. Sí. Non sei se te ocurre algo, Eloi, ou... Non. Bueno, non deixamos cabe. reflexionando, así que dache de Xa deberes reflexionar. para ti. Para tua mente, cando vayas dar esos paseos, Vale. pois reflexionar que é o que non pode Que é o que faltar. non se separa de mí. Exactamente. Así que, bueno, pois nada. Darvos as gracias, chicos, por contarnos un pouquiño máis tanto como foi esta temporada, como vivides vosso fútbol, como vivides aquí dentro do Xallas, que vexo que é un equipo pois moi unido, unha familia que falachedes. Para mí foi super interesante, desvelei algúns misterios, algunhas dudas que tiña que resolver, que seguramente hai máis xente que tiña as mesmas dudas que a min. E nada máis que esta temporada sexa pois, o comezo de moitos éxitos que quedan por diante para o Xallas femenino, e darvos a noraboa polo o traballazo que fixechedes. Darvos as grazas a ti máis ao equipo que monta e fai isto, non? Ao final que teñamos visualización por parte de medios e que a xente nos vexa, creo que é moi importante, non? Sobre todo para que o fútbol femenino siga medrando, o fútbol daqui da comarca, do Contorna tamén siga medrando, e que se anime moitas máis rapazas a vir ao campo, a apoialas e apoiar o club. Totalmente. Así que, nada, gracias. Só hai unha puntualización. A ver se outro día o facedes un poquinho máis no mediodía, que vai un frío da hostia. Para que Dios bendito. Estamos aquí, casi nos temblan aquí os dentes a falar. Así sonreímos, temos sí. ganas. Pois nada, eso. Moitas gracias, chicos, e, bueno, pois nada, continuaredes no próximo episodio. Despois dun final de tempada triunfal, podo decir como concelleira, como xogadora, como socia dos Xallas, pero sobre todo como hincha deste equipo, que aquí hai presente e sobre todo hai futuro. Agardo de corazón que os triunfos desta tempada sexan o principio de outros moitos, porque aquí hai talento. E hai que agradecer que ese talento é froito dun traballo de moitos anos de persoas que teñen a formación e sobre todo o corazón para lograr estes triunfos e para formar unha xeración que será mítica e recordada. As Meris, as Olayas, as Claudias, as Carlas, as Andreas, as Rosíos e moitas máis sodes o corazón deste equipo e serédelo durante moitos anos. Así que desde o Concello ides ter todo o noso apoio para poder replicar o triunfo deste ano e acadar o pasiño máis que chegar á nacional. E co entrenador, o adestrador que temos, Eloi e o seu corpo técnico, estou segura que o vamos a ver moi pronto. Forza Xallas sempre.